Boiro Novo presentou unha proposta ao vindeiro pleno solicitando a rehabilitación das antigas vivendas dos mestres, situadas na zona de Praia Xardín, hoxe inutilizadas en un estado lamentable de conservación. Para levar a cabo o seu adecentamento, dende a formación apuntan a que o Concello poida acollerse a unha liña de axudas da Xunta para ese fin. Unha vez rehabilitadas, as vivendas poderían ser destinadas a garantir o dereito a unha vivenda digna ás persoas con menos recursos do Concello. Por iso creemos fundamental que o Concello de Boiro se adira a este programa da Xunta de Galicia para rehabilitar estas vivendas e facilitar o acceso a unha vivenda digna a aquelas persoas que teñen menos recursos económicos do noso Concello. Entendemos que Boiro non é un caso aillado, que en Boiro existen moitas familias e moitas persoas que teñen unha situación de precariedade laboral e con salarios de miseria, e poñer este tipo de iniciativas en funcionamento para nós é fundamental. Non só podemos vivir de piche e de propaganda, sino que tamén temos que facer actuacións como esta, que ademais de poñer en valor o patrimonio municipal, o patrimonio público, tamén dá unha saída ás persoas con necesidades do noso Concello.